É unha das grandes referencias da Mancomunidade do Salnés. Falamos do seu programa integrado de emprego que estrea a súa 14ª edición. Un cento de alumnos formaránse durante os próximos meses co obxectivo de acadar a súa inserción no mercado laboral. Que esta sexa a 14ª edición responda a varias casuísticas. Primeiro, porque a organización desta formación e deste plan integrado de emprego é moi boa, polo tanto, cumple os obxectivos. Cumplo os obxectivos porque pensar que cada ano tratamos de formar a 100 persoas, a 100 alumnos nos distintos sectores, e desos 100 alumnos, pois ao mellor hai unha media moi aproximada a 90 persoas que rematan precisamente nesa integración, nese posto de traballo que tanto buscamos, non? O programa ofrece un abano de máis de 30 accións formativas, dende as máis clásicas ata as que poñen o foco nos avances tecnolóxicos, como o curso de ciberseguridade, de robótica colaborativa, de drons con IA, de ortofotografía ou de realidade virtual. Hai máis especialización, se busca máis especialización. Estamos falando de máis de 30 cursos de formación que se poden dar neste plan integrado de emprego, en torno a 35, e abarca distintas especialidades. Podemos falar de as novas tecnoloxías no seu conxunto ata profesións que son máis necesarias e que a veces incluso tenden a desaparecer, pero con estes cursos de formación, de alguma maneira, tratamos de dar esa continuidade, como pode ser carpintería de Ribeira ou que pode ser tamén carnicería. A Xunta, a través da Consellería de Emprego, achega este programa 220.000 euros, mentres que a Mancomunidade aporta uns 37.000. Creo que é unha aposta importante, unha aposta decidida para que todos os que necesitades acadar un posto de traballo teñades as ferramentas necesarias, non? Solo a través da formación e máis con mercado laboral cambiante que está existindo, non? Estamos moi satisfeitos co resultado que estuvo dando ao longo dos últimos anos, no que se formou moitísimos mozos e mozas, e non tan mozos e tan mozas tamén, da nosa comarca, e ademais con grande éxito non só de participación, sino tamén, sempre que vemos os índices de colocación despois da formación, son ser índices moi elevados, co cal estamos moi satisfeitos co resultado, que evolución que leva tendo ao longo destes anos. Pro éxito deste programa tamén é fundamental a implicación do tecido empresarial da comarca, primeiro facilitando o desenvolvemento práctico do proxecto e despois culminando o proceso coa contratación deste novo persoal cualificado.